fuciño. Ese é o pandeiro, de membrana. Tócase golpeando cunha baqueta ou coa man. Ola, Xela, que querías? Por certo, antes de nada, ensíname que tal vas co álbum. Genial, telos todos. Grajiñas, pois está super completo. Aquí pes, vouche dar fe moedas, que o que vale o bombo, por se o queres marcar. Asegúroche que che será imprescindible. Dime entón, queres marcar algo? Ola, Xela, que querías? Moitas grazas, xa o tes na tua mochila. Take along. Se tivese un equipo de escalada, podería gabear por esta parede. Fuciño. Vou guardar o fuciño na mochila. Bombo. Vou guardar o bombo na mochila. Domingo, sabemos que estás aí. Queremos falar contigo. Marchade, non quero saber nada de vos. Sodes sus ladróns. Mira quen vai falar. Non nos vai abrir. E se lle cantamos esa canción das notas, a que nos leulla do cancioneiro? Si, boa idea. Como era? Dorme domingo un domingo. Revisa o seu reloxo. Mirou o seu miquiño, minuto, miau. Sol solitario, que lugar tan solitario.
Sí, silencio, que sitio tan silencioso. Dorme domingo un domingo. La vouse na Deixade de lagoa facer toda o lama. ridículo. Non saber esa canción. Fora da miña illa. Creo que non era así. A ver, proba outra vez. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Dorme domingo un domingo. Revisa o seu reloxo. Min mirou o seu miquiño, minuto, miau. Papá faloulle de ir ao faro. Sol solitario, que lugar tan solitario. Lavouse na lagoa toda a lama. Sí, silencio, que sitio tan silencioso. Un domingo. Por que me molestades? Que queredes de min? Queremos entender o que pasa coa árbore. Sabemos que ti lle estabas a cantar. E sabemos que o cancioneiro que che collemos pode ser importante para Sandala. Sí, por iso cho traemos de volta. Pensamos que nos poderíamos axudar mutuamente. O cancioneiro non está completo. Non podemos salvar a árbore. Morrerá e volverán os atranos. Os que? Os atranos. Ben, en Oseira chamábanos melómanos. É o mesmo, de onde veño eu, en Terra Branca, chamábanlles atranos. Da igual, son monstros de todo tipo, que sen música e sen protección das árbores poden volver en calquera momento. Pero música temos, non si? Por que me roubastes o libro? E ti por que roubaches os instrumentos da escola? Precisábaos para facer unha peza que traía o cancioneiro, pero tocar só varios instrumentos á vez non é doado. E por que non pediches axuda? Eu non teño amigos, nin familia. Oe, roubar a escola da vila non é a mellor forma de facer amigos, non? Pero escoita, lemos a túa historia, sabemos que queres axudar. Por que non o facemos xuntas? Mira, a árbore é moi especial. Para que se recupere faría falta un poder maior do que dispoñemos. Faría falta topar o resto do cancioneiro e para iso habería que volver a Terra Branca. Eu ali non penso volver. E por que non? Limos o teu diario. Nas últimas páxinas poñía que ias volver. A ver, contareivos como remata a miña triste historia. 10 anos atrás. Estás ben? Vin como afundiu o teu barco. Ao chegar á costa dei cunha rocha. Case morro de frío na auga. Onde está o meu pai? Non puden axudarlles, Domingo. Cando marchaches, alguén debeu contar o que fixen e chegaron á vila uns homes encapuchados. Querían o cancioneiro, o teu pai loitou con valentía. Non podía usoa con eles e tiven que fuxir. Perseguíronme e agochei o cancioneiro. Agora vin buscalo de novo. Este maldito libro. Non sabía que traería tantos problemas. Sinto moito, Domingo. Aquí xa non queda nada. Se cadra meu pai tiña razón. Ti non podías axudar. Domingo, non! É o meu barco! Quedaría aquí atrapada! Entón, roubaches o cancioneiro pensando que estaba completo e... Eso estaba unha pequena parte. Faltan 2 tomos. 2 importantes. Entón debemos falar con Meredith e preguntarlle onde están. Sí, pero como vos acabo de contar, comigo non vai querer falar. Deixeina ali tirada, e ali eu non penso volver. Se queredes ir vos, deixe vos o seu barco. Está ali fora amarrado. Crise de rapaces, imos. Debería avisar na casa. É agora ou nunca, Irín. Se avisas non nos deixarán ir a ningún sitio. Está ben. Non é moi lonxe, 2 días de viaxe, pero podo preparar vos o barco. Non fai falla moita experiencia navegando, é un barco especial. Vide comigo que vos explico. Con este barco poderedes viaxar a calquera lugar, por mar e por augas profundas de río, pero iso se conseguides izar as velas. Ten un antigo mecanismo, eu non sei como funciona, pero ten que ser coa música. Cando trouxen o barco xa estaba accionado, pero ao chegar as velas pecháronse automáticamente e non as dei posto en funcionamento de novo. Se conseguides accionar o mecanismo e izar as velas do barco, funcionará. E deixarévolo usar canto que irades. É un xilófono, se cadra hai que tocar o que pon nesa partitura.
Conseguístelo, non o podo creer. Como se chega a Terra Branca, Domingo? Hai un mapa no barco. Adeus! Sorte!